Pois o proxecto naceu, xa a idea estaba presente de fai moito tempo, pero non sabía moi ben como canalizala. E saliu, pois non sei, fai tres anos e algo, casi catro anos, que dixemos, bueno, vamos a intentar apostar por isto, polo en marcha, non? porque sí que é verdad que hai un abandono total do rural, hai un abandono total da, dos nosos cabalos, hai unha despreocupación total por conservar ese, esa genética auténtica do cabalo galego eh, bueno, nace un pouco por aí, ¿no? por ponen en valor o, o noso cabalo, pon en valor o noso cabalo, o noso patrimonio cultural tamén relacionado co, co cabalo galego nesta zona, que eu creo que é brutal, porque temos a historia quizás máis potente do cabalo galego na civilización, aquí. Aquí, a ver, eh, falase de esos tempos prehistóricos, pero donde hai, hai documentación exacta é coa creación do mosteiro. ¿no? Os cabalos sempre estuveron moi vinculados, polo menos na explotación, e no que a documentación histórica xa escrita, e eh, eh, gracias ao, mosteiro. No? E hai petroglifos que indican xa a presencia de cabalos, de fai 4.000 anos ou máis, da de bronce, tamén hai textos escritos do, dos monxes do mosteiro de Olla, o sea, hai, hai, unha historia detrás de todo isto moi potente que hasta ahora pois, tampouco se está dando a conocer como se merece. Dos máis significativos pode ser un que se encontra na zona de Baíña que se chama Teiro dos Flameiros que é un panel de o máis grande da península ibérica, creo. E aí sí que se miran xa como se están acorralando cabalos, como hai xente con lazos intentando cazar os cabalos, xente montada nos cabalos, que incluso iso pode estar falando da domesticación dos cabalos. Eu xa empecé de pequeniño a correr no monte como o pai. Xa salíamos da lá, que nos víamos lá, unta, o talazo ahora, nos víamos ali, xa salíamos pa cá, xa con dez anos estaba correndo no monte. E claro, te acordas, vai veces estamos a comer porque se comen capestre, no medio dos pinos, sabes? E, antigamente, un mantel no chan e a comer. E si, sí, e, moita veces falamos, Costa, mira, cando vivían os nosos pais, comíamos ali, ou íamos a ou, ou salíamos a correr, ou non salíamos, te, sí, sempre te, sempre te lembra iso. Nos os curros mamámoslos desde moi pequenos, o xa, de ir preparar todo o día antes, subir o monte moi cedo a xuntar o gando e tal, eh, a xente que vivo iso ainda sigo vivindo, pero sí que é, é unha festa, unha tradición que vai decrecendo a tope, no? porque, bueno, hoxendía está, está super sensibilizado o tema do, do animal, no? igual coller os animales así xa se está mirando como algo moi bruto ou fora de tono e tal. Hai un pouco de confusión entre todo iso. Eh, a tendencia é verdad que a menos, cada vez hai menos cabalos, hai menos xente que se compromete nisto, as tradicións Eh, que claro, o, o, o haber un abandono rural y un abandono disto también las tradiciones rurales. Y así están pues, en tres, en dos eh, asociaciones, eh, monte de la groba, asociación de ganaderos monte de la groba, y eh, asociación de ganaderos curro de la valga. La eh, pues, eh, asociación de, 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 de do monte de la groba entra el curro de Mogas que vamos a ir mañana a mirarlo, en eh, la que hay aquí arriba llama eh, o de Torroña. O la valga pues simplemente es curro de la valga, es eh, un solo. Calculo que poden ser 500, 400 cabezas en Mugás, entre 500 e 600 700 en Torroña, e 400, 300 por aí en, en Navalga. Date conta que en cada un deles van os cabalos da zona. Os, da, os cabalos que están en Norrosal non veñen o curo de Mougás. E os cabalos que están en Baillan, en unha parroquia de, Baoy, de Bayona ou en Baredo, non van ao curo da Valga. Sin embargo, en Torroña queda no medio. Entonces capta caballos, sea los que están en lo medio, capta caballos de la zona de Mogas y capta caballos de la zona. Algunos repiten, repiten curro. Normalmente dicen que, a ver, o caballo puro, puro gallego es un caballo que no te enseña ninguna. Sabes, los caballos son carretos, carretos otros tienen una man blanca y por estadísticas que no sabemos que parece que es un caballo de raza pura, pura galega que no tiene que tener marca ninguna. Tiene que ser un cabalo castaño, marroquín, nosotros. No puede tener ni pinta blanca ni pinta, no sé por qué, pero más o menos eh, no estamos invocados por eso. Están súper adaptados a su entorno, son caballos muy duros para aquí, que mantéñense con mucho menos gasto que un caballo normal, tienen un casco fuertísimo que puedes andar en él casi sin ferraduras, aguantan muy bien la lluvia, no necesitan demasiados cuidados, tienen un crecimiento de pelo importante en invierno para aguantar el frío. Despois, a masa forestal que les comen non a come outro cabalo, vale? teñen un aproveitamento do ecosistema brutal. Que aproveita cualquier tipo de pasto, aproveita o toxo, aproveita o, o pouco que hai. Son montes moi bravos, moi pedregosos, a, a costa castigos moito, o pasto escasea, e entón requires un cabalo dese de tipo, que era un cabalo perfecto para traballar nas fincas, cando se traballaba con el. O cabalo... Para a xestión de, de matorral no monte é a millor ferramenta que hai. E o clima, bueno, pois, pues, iso, moitísima humedad que pa os cascos é fatal e despois tampouco non hai demasiada vegetación, sabes, é unha terra moi ácida con moita pedra así, aquí non hai non hai pradera, non hai pasto, sin nas fincas abaixo si, sí, pero que non monte, no monte non. Entón son cabalos que desarrollan moi pou, moi pouco porque non teñen demasiada vegetación para poder comer, nin nutrientes, non generan tamén unhas condicións fisiolóxicas superduras, un sistema inmune brutal e e, bueno, salen moi poucos adiante porque as condicións son moi duras. Os que salen, salen moi boos, claro. Normalmente, tan en libertad, tan en... Que pasa? Que cando vamos ao monte miramos, eh, miramos unha besta un cabalo, tal, que está malo, tal, tal, pois pues, baixámolo, entón pues, metémolos en cierres para sostenelo aí, non? Para que non colle o frío. Ora, teño unha potriña na casa de un ano e morreu a nai e tuven que traerla para baixo, pois pues, non morrían. Intento que todos os meus cavalos vivan en manadas, viven casi todos soltos en diferentes manadas, eh, que teñen a vida o máis cabalo posible, no? pois que non estén metidos na cuadra, que estén soltos sempre, que dispoñan de erba, de agua, que se estén en movimento, etc. E despois, bueno, pois por meu tempo, se teño máis tempo ou menos, monto máis ou menos, depende do meu traballo tamén, etc. Pero bueno, si intento, o sea, con eles estou todos os días. Desde a comunidade de Montes o que estamos facendo agora é un proceso de colaboración, sobre todo cos, cos propietarios de cabalos de Mougas, os comuneros de Mougas, e é que temos peches donde en son momento había pinos, hai pinos, pero hoxe en día os pinos xa teñen unha altura importante que non, non xa afectan os cabalos, entonces que facemos? Nos desborzamos o peche, podamos os piñeiros, e damos ya material, o material aos propietarios dos cabalos para que rencerren, teñen un cercado aí, de maneira que, cando chegue o inverno, se miran que teñen cabalos floxos, metenos aí e suplementanos. Suplementanos con algo de erva, con algo de erva seca, ah, así. Dale é a maneira de garantizar a supervivencia deles, non? Ainda así morren bastantes, eh. Pero bueno, que o mellor aquí no ocurre é moás cantos cabalos poden entrar ao ano. Poder son os nesta zona deses 400, o mellor hai 50, 70 cabalos mortos que morreron ese ano. Podes por o mellor un 10% que que, bueno, carallo, claro, tamén estás contando que hai potros que se incorporan a a cabaña. Entonces non se notan grandes mermas importantes. Quién anota é o é o propietario, claro, que dixe. <laughs> claro, tiña 20, tiña que ter este ano 25 ou 27 bueno. e sigo con 20. Pode te gustar os cabalos e eh, podes disfrutar miralos e tal, pero criarte con eles e vivir entre eles é diferente, estar todos os días así con eles e tal é diferente. Eu creo que co cabalo mmm, generas unha relación de de respeto mútuo moi importante, no? Eu creo que pode ser moi parecido a non son pai, pero creo que teñen que ser moi parecido a a relación dun pai cun fillo. O sea, que lle permites, que te permite, pero que sabes hasta onde. A importancia para Olla desde o punto de vista forestal é fundamental. Nunha palabra, simplemente. Desde o punto de vista festividade, como non se está enlazando, non hai un traballo bo nesse en aspecto enlazado co turismo, é importante, desde o punto de vista tradicional, pero non revirte dunha forma importante no que o entorno.